Mañá xoves no Salón de Actos da Residencia Chantadina de Geriatros poderemos gozar dunha clásica tarde de baile. Os rapaces levan durante todo o ano preparándose na Escola de Ballet da Casa da Música e realizarán unha exhibición ás 5:30 da tarde. O grupo, que está composto por 22 rapaces de entre 4 e 9 anos, deleitaranos con todo o aprendido durante o curso con esta modalidade de danza.